a todos, benvidos a unha nova clase de danza contemporánea. É a nosa clase número 5 e vai ser a nosa última deste bloque de 5 clases, sí? Esta introdución que temos da danza contemporánea e cos conceptos que eu considerei pois, oportunos para que probárades un pouco, se nunca probamos de que se trataba isto, non? Entón, a clase de hoxe vai ser unha clase completa na que imos ver todo o que fixemos ata agora e imos xuntar, imos facer unha coreografía un poquinho máis larga e unha parte un pouco tamén de experimentación. Vale, entón, nada, preparámonos que empezamos. Bueno, pois imos empezar con o noso primeiro exercicio de quentamento, así como o noso saúdo son de danza. Antes, volvemos un poquinho os pés antes de nada, e mobilizamos os tobillos, e a vez codos, e muñecas. Estiro un poquinho o cuello, non deixo de moverme. Empezamos ahora ca frase. Xa coñecemos, levámola facendo desde a clase número 1. Si vou directamente a ela, non é rápida, se nunca fixemos esta clase, seguimos, si? Veña, quentamos, xa é unha parte rígida hoxe, facemos un noso estiramento, como sentamos, se movilizando un pouco as articulacións, quizás cintura, rodillas, xa é unha parte que sentamos hoxe un poquinho máis tensa, vamos aí. Vale, alineamos pés con pelvis, e a espalda larga, activamos o abdomen, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 7, 1, 2, con ombros, 3, 4, 5, subo arriba, grandes brazos, 2, 3, 4, estiro, 5, 6, 7, 8, baixo, brazos, cabeza, me quedo, redondeo, 6, 7, 8, camiño, 1, 2, 3, 4, baixo, 5. Despego torso, apreto glúteos, abro peito, vou atrás, estiro. Sigo, movimento continuo, intento non parar nunca o movimento. Peso nas mans, pés arriba, pelvis, pedaleo, 1, 2, 3, 4, camiño, 1, 2, 3, subo redondo, sigo subindo, solto todo, swing, unha vez máis, brazos atrás, releve, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, unha vez máis, 5, 6, repetimos, ombros, complien. Mira, movilizo o máximo posible o corpo, aproveito cada movimento para estirar o máximo. E baixo, e aproveito. Caminho, e baixo, subo arriba, atrás, subo redondo, peso nas mans, pés arriba, pelvis, pedaleo, caminho, subo redondo, sigo subindo, solto, me quedo, unha máis, brazos atrás, releve, fuerza nas pernas, 5, 6, 7, 8, ben. Vale, imos co exercicio número 2, pliés, paralelo, 6, 7, 8, plié, estiro, plié, estiro, releve, dereita adiante, punta, talón, volvo doblando, cambio, punta, talón, estiro, 2, 3, 4, vou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, cambio de lado,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Subo arriba talóns, forza nas pernas, baixo, full plie. 4 tempos. 5, 6, 7, 8. Swing na dereita. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cambio e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Segunda posición, o primeira, perdón, pie, relevé. Punta talón lateral, punta, talón, punta, volvo, punta, talón, punta, volvo, estiro, 2, 3, 4, otro lado. Peña redondeo, 2 diante, manteño a cabeza encima dos pés, 5, 6, cambio de lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arriba hasta los, forza nas caras, baixo, equilibrio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dereita, 1, 2, 3, 4, solto penes, 5, 6, 7, e cambio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, abro segunda, plie, estiro, relevé, agarro abdomen, estiro, 1, 2, subo, solo 2 steps aquí, ahora vou tocando a rodilla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, acabamos a música antes que nos volvo, etc. Moi ben, pois imos o chan, vale? Pois imos facer o noso exercicio 3, traballo de espalda, abdominal, espirales, ¿sí? Veño xunto as plantas dos pés, espalda larga, apoio as miñas mans nas tibias, inhalo, abro o peito, exhalo, contraio, redondeo a espalda, séntome como hacia la parte de atrás da pelvis, exhalo, inhalo, exhalo, contraio. Ahora, vou manteño a contracción, vou ca cabeza hacia os pés, a largo diagonal, e volvo recto, contraio, redondeo, exhalo, manteño a contracción, a largo diagonal, e volvo, volvo, a largo, e volvo, volvo, a largo, e volvo, unha máis, redondeo, a largo, e volvemos con nosos pidis, contraccións, baixamos, palmas das mans hacia arriba, inhalo, exhalo igual, contraio, redondeo, vou sentando hacia atrás na pelvis, baixo, vértebra a vértebra, ombros abaixo, subo por un lado, enderezo o meu pé, enderezo, vou, ombros abaixo, subo, inhalo aquí, exhalo, inhalo abaixo, exhalo, subo, arriba, outro lado, baixo, cambio, subo, última vez, baixo, cambio, subo, centro, moi ben, damos a volta, poñémonos a 4, rodillas, fora do chan, arriba o abdomen, alargo lumbares, rodillas un poquinho arriba, camiño, dereita, esquerda, atrás, esquerda, dereita, veña todo ben agarrado, 2, atrás, 1, 2, 1, 2, 1, 2, veña unha máis, 1, 2, atrás, 1, 2, quedo ben no centro, vou, man contraria a miña man, o sea, pé contrario a miña man, si vou buscando poñer o pé, giro, empujo a cabeza adiante, volvo, ¿sí? Cambio,
apoio, busco as plantas dos pés que apoyen ben o chan, e cando as teño empujo a pelvis arriba, ¿sí? Sí, entonces quedaría 2 botecillos, 2 botes, ups, ¿sí? A man, levanta, deixo espacio aí. Ups. Bom. Ella una más. Bom. Eso, vale. Sentamos. Coloco perna derecha o izquierda, no importa. Diante. Abre pelvis. Repetimos. Una pequeña torsión. Hacia el pie, hacia el músculo, hacia el gemelo. 2. Ella en esta tercera despego la perna izquierda. Empujo per mano. 1. Una más. Ahora estiro. Abro para subir. E voy. E cambio. Si voy un muslo. Despego. Empujo arriba. Despego. La perna estirada. Abro. Abro una vez más cada lado. Pongo. Despego. Despego, estiro la perna. Abro pelvis. Eso, giro. A perna. Cambio. Y soltamos la espalda, disfrutamos de esta torsión. Bom, despego. Empujo. Bom. Empujo. Estiro. Abro pelvis. Ups. ¿Sí? Eso. Me quedo. Junto las patas dos pies, redondeo. Estiro las piernas. Venga, espalda recta, abro donde pueda. Inhala. Estiro. Exhalando. Venga, giro torso hacia pierna cualquiera, si tengo derecha hacia derecha. Sin despegar la pelvis. Voy a frente hacia rodilla. Abro. Pongo un brazo dentro, que me fa un poquillo de palanca aquí para deixarme abrir ben o fronte, o corpo. Arriba. Inhalo. Exhalo. Giro. Eso. Abre. Eso. Vale, poñémonos boca abaixo. Máis debaixo dos ombros. Despego o tronco. Apreto os glúteos, ombros abaixo. Empujo a pelvis hacia atrás. Veña, facemos aquí unha ondiña, ¿sí? Volvendo diante unha ondiña que sube dentro da pelvis, espalda. Deixo a cabeza que un pouco atrás. Onda. Veña, solto. Ondilla dentro da pelvis, sube con la espalda. Cae, deixo que la pelvis. Muy bien. Vale, vamos parando para ponernos boca arriba. Imos co ejercicio número 4, que é o traballo de chan, swings de chan. Imos directamente, vamos falando, despois repetimos unha vez sen que fale, brazos sin cruz. Sí, deixo caer primeiro a miña perna dereita hacia o lado esquerdo. Subo, 2, subo na terceira, vou a retiro de mí, ollos máis, subo, a perna sigue, esquerda, busco chan, busco os meus isquios, sigo no movimento circular,
Volvo, apoyo más, mismo camino. Contrae, busco espalda. Sí, estoy en el centro. Imos a esquerda. Esquerda, perna tira de min. Muslos más, empujo un poquinho a chan. Perna dereita, me tira. Sento, sigo o movimento. Volvo. Eso. Mismo camino, contraeo. Subo. Unha vez máis. Volvo que deste lado. Sí, empezamos. Dereita. 2, 3, 4, 5, 6. Subo. A perna sigue. Sempre. Volvo. Polo mesmo camiño. Contrae. Deito o brazo, busco a espalda. Esquerda. Tiro. E volvo. Busco e tamén levanto a perna. E agora meto o brazo por lado. Contraio aquí, abdomen. Busco a espalda. ¿Sí? Rodillas a peito. Subimos. Muy bien, aquí terminamos a nuestra pequeña coreografía de Chan. Hicimos con nuestro ejercicio número 5, ¿sí? Saltos. Un poquillo de cardio. Ahí apoyamos los pies paralelos. Vamos a soltar rodillas. Hombros relajados. Abro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Centro. Cambio. Centro, salto. 6, 7, 8 máis. E abro e pecho. Sigo. Intento estirar os meus pés cando me separo do chan o máximo posible. Os brazos a que salen. Podemos seguirme ou pensar a mellor. Veña, camiño. Sí, imos outra vez. 5. Outro. En primeira posición. 1, 3, 6, 8 máis. Eso. Camiño. Abro, cerro. Imos. Un poquinho máis. Camiño. Costa. Camiño. Vamos a mirar esto. Pule. Paso con salto. ¿Sí? Paso. Apoyo. Cruzo. Abro. Salto. Paso. Cruzo. ¿Sí? ¿Sí? Brazos arriba. 1, 2, 3. 1. ¿Sí? Con salto. Hacia los lados. Eso. Ese va adiante. ¿Sí? 1, 2, 3. Brazos atrás. Arriba. Eso. Los brazos caminan hacia atrás, círculos hacia atrás, cuando voy atrás. Pero no nos liamos, aunque sea círculos los brazos, como sea que sean, como sala.
Sigo caminando. E imos parando. Collo aire aquí. Eso, estiro. Y me relajo espalda. Luego. Eu estou en forma, moito cardio, moitos días. Moito tempo na casa. Cardio está flojo, flojo. Veña, estiro, levo os isquios hacia atrás. Estiramos na parte de atrás das pernas. Se podo dar a planta do pé ou non. Ou apoio aquí, na tira. Estira. Vale, cambio. Eso. Vale. Sacudo, estiro un poquinho os cuádriceps. Arriba o brazo. Venga, outra. Ups. Vale, imos facer o noso adagio, que este tema que estamos escoitando. Veña, doblo simplemente as rodillas. Subiran. Para facer o pase de velope directamente, imos co exercicio número 6. Equilibrio, pase de velope, e hoxe vamos a meter un poquinho máis o exercicio. Repasamos o que tiñamos neste. Se facíamos pase, ou acariciando a perna, subo, sí? Desarrollando. 3, 4. 1, 2, tronco adiante, 3, 4. Subo. 1, 2, 3, vou a diagonal. Alargo todo o corpo, todo grande, vai. 3, 4, subo. Sigo alargando. 3, 4, ¿sí? Cambio de lado. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, diagonal, todo grande. Pues enfoco a miña mirada. Un punto fijo no chan. Alargo todo o corpo. 3, 4. Eso foi o primeiro. O segundo exercicio que fixemos é este. Imos segunda vez. Igual, esto igual. 3, todo grande. 4, 5, 6, 8, sí. 1, 2, 3, 4, apoyo, cabo. 5, 6, 7, 8, cambio de lado. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Abdomen agarrado. 1, 2, todo grande, grande. Disfrutámoslo despacio. Disfrutámoslo con música. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Apoyo. 5, 6, 7, 8. ¿Sí? Vamos a mirar a nosa variación de hoxe. Poña a música outra vez. Entón, vamos a meter por fin un pouco de suspensión, que falei moito dela, pero tampouco fixemos moito. Entón, empezamos igual. 1, 2, 3, 4. Peso na perna de diante, ¿sí? Os brazos. Ou ben, perdón, 1, 2, 3, 4, 5, peso diante, volvo atrás, 6, 7, 8, ¿sí? Esquerda. 1, 2, 3, 4, pon. Aguanto, doblo e volvo, ¿sí? Ese é aguantar un momentinho esos tempos intermedios. Vamos outra vez, dereita. 1, 2, 3, 4, ¿verdad? Apoyo. Solto. Ahora collo aire arriba. E baixo. ¿Sí? Outro lado. 1, 2, 3,
4, os brazos volven hacia o centro. E vou, sí, atrás. Podo estirar o dedo aquí e baixo. Sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Imos ao lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Sí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una vez más. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Sí? Entón, recordamos este, añadindo un pouquiño ese aguante, si quedamos como en suspensión no aire, si antes de entrar no seguinte movimento, e ten moito que ver ca respiración. Entón, vou arriba, 1, 2, 3, 4, primeiro é adiante, verdad? 5, solto aquí, collo cando vou atrás, solto, cambio de lado, 1, 2, 3, 4, solto, sí, verdad? Perdón, collo aire, solto aquí, collo, para volver, solto, sí, vou atrás, 1, 2, 3, 4, vou atrás, aquí en este caso non vou despegar a perna de diante, busco un bo apoio, quizás abrindo un poquinho o pé de atrás, sí, para que me deixe inclinarme hacia atrás. Agora vou levar as mans aquí aos ombros, sí, e vou buscando unha liña co corpo, miro arriba, se vai que podo deixar un poquinho caer a cabeza, pero tedo cuidado co cuello, vale? Volvo, sí, e cambio, 1, 2, 3, 4, atrás, volvo, e volvo, si tú, collo aire cando me quero manter un pouquiño no aire, sí, aguantarme un pouco. Entón, imos ao lateral, 1, 2, 3, 4, verdad, mira os brazos, suben, sí, 5, e volvo polo mesmo camiño, volvo, e volvo, cambio, 1, 2, 3, 4, sí, solto aquí, collo aire, e volvo, sí, vale, facedeo vos, despacio vos o ritmo, despois ca música, vale, vale, pois imos con o noso exercicio número 7, sí, entón nesta parte imos a facer un poquinho, recordamos a semana pasada que fixemos, traballamos un poquinho na parte da improvisación ou da investigación un pouco do movimento do corpo, sí, traballamos na conexión sacro e cráneo, verdad, e todo o que pasa, sí, entre medias, sí, intentando sempre ter na mente e no corpo a conexión destas dúas partes, como se tuera un diálogo entre elas e as posibilidades que temos tendo en conta estas dúas partes, posibilidades de movimento, sí? Traballamos entre as ondiñas da espalda, verdad? Vale, investigando todos os posibles movimentos que me pode dar, que pode portar o tronco do corpo, a columna, en conexión con estas dúas partes. Sí, de repente as pernas tamén poden ir movendo en resposta desse movimento. Pois moverme en todas as direccións posibles, tendo sempre en mente esa conexión, esos dous puntos. Sí? Na clase 4 temos esta exploración de movimento. Hoxe imos añadirlle outra, para que vos na casa podades traballar con o vosso propio movimento, investigando, probando, xogando, sí? Entón, imos coller unha man, imos facer o mesmo, imos mover a man, sol a man, e xa que sea esa man, a que nos leve, sí? Vou abaixo, arriba. Podo imaginar que teño
un diálogo con ela, verdad, o que é moi pesada, verdad, o que se escapa, non? Podo facer que estou enfadada, sí? Podo facer que a man se me rede por todo o corpo, verdad? Eso, ou simplemente me guíe nun camiño, ¿eh? Vale. Esa man. Exploramos esas posibilidades de movimento, ¿sí? Que me pode aportar a idea de ter unha man que teña, por exemplo, vida propia, ¿sí? Como se fora, que non fora parte do meu corpo, que se fora do meu corpo tamén. ¿Sí? Buscamos as posibilidades que teño. Simplemente, ou simplemente a miro, como se fora un objeto. Que non é. ¿Sí? Vale, collemos esta idea, experimentademos, ¿sí? As posibilidades que nos pode aportar collendo a idea de que a man nos guíe, ou que a man lidera o movimento, sí? Ou que a man é nosa amiga, que a man pesa moito, ou que a man é nosa enemiga, ou que a man é unha pelota, sí? Con todas estas cosas podemos xogar. Quedademos con isto porque ímolo aplicar na nosa parte hoxe, na parte final da coreografía, imos añadir unha parte improvisación, e imos a utilizar estes dous conceptos. A conexión sacro-cabeza, sí? E a man, sí, como parte do corpo que lidera ou que ten unhas cualidades específicas que nos poden aportar outro tipo de movimento. Vale? Collemos estas dúas ideas. Vale. E ímolas guardar para añadir despois a nosa coreografía de hoxe. A nosa coreografía de hoxe imos mezclar, vale? Tomar a clase como un curso, vale? E imos coller todo o que fixemos ata agora, fixemos unha coreografía de chan, unha coreografía de pé, sí? E hoxe imos mezclar as dúas e introducir a nosa parte de improvisación tamén, vale? E despois añadiremos outras cousiñas que vos direi despois na nosa coreografía, para que podades crear unha vosa propia. Pero bueno, imos por partes. Guardamos esta experimentación para despois e imos repasar o que temos na coreografía do chan que fixemos na clase 3, sí? Na coreografía dos cambios de peso. Recordade, imos empezar hacia o lado dereito, sí? Cruzando atrás. Paso, cruzo, chamamos aquí este paso de capoeira, verdad? Imos, paso, cruzo, ou atrás, diante, abro, atrás, diante, abro, sí? Ou atrás, veña, busco unha boa estabilidade, e patadas, 3 patadas, neste caso ca esquerda, teño peso na dereita, 2, 3, vou longe atrás, si busco, me sento, giro hacia outro lado, agora, meto o brazo, ombro, espalda, intento buscar contacto con toda a miña espalda no chan, brazo sube por arriba, e estiro as pernas aquí, fago unha contracción, traio todo a forza do centro do corpo, verdad? Vale, e me vou hasta a miña perna dereita hacia atrás, apoio a man dereita, arriba, camiño, e sigo camiñando, circular, arriba. Empezo o lado esquerdo, repetimos, abro, cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, patada, 1, 2, 3, vou atrás, veña, vou, me sento aquí, espalda, meto o brazo, meto o ombro, veña, abro, contraio, extensión aquí, contracción aquí, contraio todo, apretadillo, todo para o centro, sí, pero sigo indo, me vou hacia atrás, hacia a perna esquerda, apoio man, esquerda, camiño alrededor, e xa vou subindo, seguindo o mesmo camiño como esta especie de espiral, vale? Esa é a coreografía que temos na clase 3, sí? E imos tamén agardala
para añadir a nosa coreografía de pé que fixemos a semana pasada, que sería esta. Repasamos todo, porque íbamos a xuntar todo. Veña, necesitamos un poquillo de concentración e intentar recordala, vale? Entón, vimos ca coreografía da semana pasada. Ben, entón empezábamos 1, 2, 3, 4, ondiña, 5, 6, camiño, 7, 8, atrás, ca esquerda, agarro a cabeza, 1, 2, volvo, ups, sigo camiñando dereita, 3, 4, man, 5, sí, 6, baixo, e subo, vou deixando os brazos, algo miñas, o que sintan este movimento, pouco ondulado, peso na dereita, cuarto de giro, chac, chac, subo polo centro, peso na dereita, cambio atrás a esquerda, galope, lanzo ao outro lado, ou atrás, paso na dereita, brazos veñen hacia atrás, 1, 2, 3, 4, vale, lanzo, estribillo outra vez, peso na dereita, cuarto de giro, chac, chac, subo polo centro, peso na dereita, vou, galope, lanzo, ou atrás, 1, 2, 3, 4, vale? E agora añadimos a parte nova, empezando hacia a dereita, 1, cha, cha, 1, cha, cha, 1, atrás, patada, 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 abaixo, sento, pela, vou, chan, volvo pola miña dereita, man, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, veña, con música. Vale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Ven. Vale? Este sería como se quedaría todo xunto. Agora, que ímos facer? Ímos a quitar a patada a esta segunda parte. ¿Sí? Ímos a quitar esta patadinha. Esas 3 patadas. E ímos a ir directamente aquí. Umpa, atrás. Abro, abaixo. ¿Sí? Sento, vou a un lado, busco espalda, busco primeiro a corda de meter o ombro, si vou buscando contacto con mi espalda, brazos por arriba, saca, saca, atrás, vale, e sigo, vale, sen as 3 patadiñas, desde o principio miramos como queda, e seguimos añadindo material. Vale, y vamos a añadir aquí a nosa impro conexión cadera, pelvis. Como así. E camar
Es que el tiempo se me va y nada. Me acuerdo la luz de tu mirada. Venga, estribillo. Estribillo. Venga, subo. Cóllamela aquí. Improvisación. Y atrás. E improviso igual, ponemos conexión. Pelvis, cráneo. En las más. ¿Es todo? Sí, jugamos con esto. No nos preocupamos de nada. Eso. Oh. Venga, pelvis, cabeza. En mano. Vale. Vale. Entón temos esta parte de improvisación para que, collades con esta idea, busquedes o vosso propio movimento. Intentamos volver ao estribillo, cando escoitamos así, ai, mira, si volvemos. Vale, temos os cachillos para meter esas cousas de experimentar un pouco con o noso corpo, ¿sí? Completamente libre, vale? Imos a repetila outra vez, ¿sí? Disfrutade, tamén, cando estemos facendo a coreografía, non vos preocupedes se é exacta ou non é exacta, vos vedes unha forma, ¿sí? Me movo a un lado, me movo a outro. Bueno, pois collemos a idea general de toda forma. Si que o movimento vai, que levanto unha perna, e facemos a nosa. Non importa que sea exacto. Intentamos máis ou menos estar no ritmo e seguir a idea visual. Se a facemos igual que nos gusta, pois facémola igual. Se non facemos a nosa propia, a idea que teñamos do que vexamos diante de nós, en este caso a min. Vale? Pero buscade a, primeiro, facer a vosa. E segundo, que tamén se o movimento non nos sale ou non é salto ou vai moi rápido, busco algo similar. Ou a miña idea que teño do que estou vendo agora. Vale? Fago máis miña. Vale? Veñamos facer a última vez, introducindo todas estas cousiñas novas e disfrutar. Collemos primeira parte e segunda sen a patada. Libre, conexión cadera. Abro los ojos, te quiero matar, sigo corriendo, cerca del fuego, me quedo quemada. Sé que eres tú, te fuiste temprano, pero sé que siempre me va a mirar. No me quedo a nada, si pudiera yo volver para atrás. Es que el tiempo se me va a nada. Me acuerdo la luz de tu mirada. Repito, estribillo. Cabeza. Puedo intentar ir a echar ese carro, será. Con eso lo echan. Camina más. Sigo igual, trabajando la idea de caminar más. Lidera este movimiento. ¿Sí? ¿Sí? Tenis cabeza también. Se podrían meter las dos cosas. Oh, la última vez de estribillo. Otro.
queira. Provo no chan. Que pasa se a man. Venga. Empujo tamén con ela, subo. Veña, xogo, exploro. Todas esas cousas, non me preocupo da forma. Intento buscar xogar con todas esas posibilidades. Aí va. ¿Sí? Sigo, xogo un poquito máis. Moi ben. Pois aquí. Vale, así experimentamos dicendo para a música. Vale, pois temos esta frase completa que podemos usarla como, pues eso, como dixemos antes, como nos dé a gana, vale? Collemos o que nos interese, collemosla tal cual, a la parte improvisada improvisamos, ou se queremos tamén darlle unha volta a parte que temos montada tamén, facela máis grande, máis pequena, coller só un cachiño e traballar sobre ese cachiño, vale, sodes libres de facer con ela o que queirades. Tamén probade, intentade aprendela e disfrutala, cambiade a música da coreografía completa, facedea vosa. Imos a tentar a estirarnos un pouco antes de terminar. Vale. Aí te estiro as pernas, hacia diante, brazos arriba. Inhalo, exhalo. Relajo o cuello, hombros. Subo redondo, arriba os brazos. Exhalo. Subo redondo. Vale, damos a volta. Poñémonos a 4. Os dos pés no chambo, atrás e arriba. Estiro. Eso. Dale olho, estiro a espalda. Rodillas, camiños máis. Me quedo aí, relajo o cuello, brazos. Subo redondo. Subo os brazos. Exhalo. Mira, vale. Separa as pernas, abro pé de rodillas e dobro. Dá máis. Me quedo aquí, estiro un lado. Ao outro lado. Vale, dobro, pés paralelos, dobro unha rodilla a outra. Solto o tronco. Vamos a dibujar agora. Si balanceo aquí de un lado a outro, doblando unha rodilla a outra. E balanceo. Solto completamente a espalda a cuello. E dibujo como esta figura dun moito no chan. Vale, vamos parando. Estiro as pernas. Subo redondo. Eso. Muy bien. Pues aquí estamos. Listos. Terminamos a nosa sesión de danza número 5. ¿Sí? É a última sesión que temos neste bloque. Vale, son 5. Tomadea como un curso. Empezamos moi suave cos exercicios de técnica, ¿sí? Que algúns imos desarrollando na segunda, na terceira clase. Na cuarta metemos un pouco de coreografía, desarrollamos nesta última clase un pouco de coreografía, vale? E con todo ese material
podedes volver atrás, volver a facelas, volver a repetir esa parte de coreografía, pois eso, experimentar un pouquiño e nada, disfrutade de vos, da música, de movervos, sí? Do corpo e das sensacións que aporta todo, sí? O baile. Nada, pois eso, moitísimas gracias, que teñades moi bo día. Espero que a próxima vez nos vexamos nas clases presenciales ou quizáis volveremos a este canal, quen sabe. Bueno, adiós.